Naceu en Lugo hai 45 anos, estudiou Teoloxía na Universidade Pontificia de Salamanca e realizou as súas prácticas pastorais na localidade luguesa de Afonsagrada. Foi ordenado sacerdote no ano 1991, foi vicario parroquial en Lalín, na provincia de Pontevedra, profesor no Seminario Menor e delegado pastoral vocacional en Lugo. Despois, foise a Barcelona, onde estudiou no Instituto Superior de Liturxia. Regresou a Lugo para exercer primeiro como vicario parroquial de San Francisco Javier e logo como párroco na Milagrosa e o director do Centro Eucarístico de Lugo. Don Xosé Antón Ferreiro, moi boas noites. Boas noites. E benvido. Moitas desde gracias. mañán xoves ata o sábado celebran vostedes o encontro eucarístico de Lugo. Como vai ser? Pois vai a ser, bueno, pois temos moitas expectativas postas neste encontro. Vai a tratar de ser un encontro de reflexión, ante todo, e tamén un pouquiño de expresión do que é a Eucaristía na música e na arte. O centro que vostede dirixe ten como obxectivo, o dicía vostede antes da entrevista, revitalizar a Eucaristía, todo o que rodea a Eucaristía desde diferentes puntos de vista, non? Sí, o centro foi creado fai moi pouquiño, é un proxecto do noso obispo, don Alfonso Carrasco, e quere, pois, eso, potenciar todo o que é a Eucaristía, a fe da Eucaristía e a súa expresión. A súa expresión tamén na pastoral, na devoción, e tamén na arte, na cultura, non? Porque a Eucaristía, pois, exprésase non só no que é a reflexión, na teoloxía, sino que se expresa tamén no que é a cultura, no que é a arte. Temos moitos testimonios. O centro sería, sobre todo, para potenciar, revitalizar todo eso. En definitiva, para ser unha axuda, pois, digamos, aos outros centros, pois, as comunidades, as parroquias. Unha referencia. Unha referencia e tamén, pois, prestar un servicio de axuda para todo iso. Tamén está a parte, naturalmente, na que vostede é experto, se podemos dicirlo así, que é a liturxia. É o máis fundamental na Eucaristía. Se a Eucaristía é importante para a Igrexa, é porque, ante todo, é algo vivo, non? A Eucaristía, ante todo, o máis importante é a celebración. Pero desde aí, pois, desde que se celebra, ou porque se celebra, pois, por eso pensámola. E tamén porque a pensamos, pois, é porque a celebramos, e tamén a expresamos e tratámola de vivir. Tamén ten a Eucaristía outra dimensión que é a dimensión caritativa, non? Que sería levar todo o que é a Eucaristía, que tamén o centro estaría un poquinho para isto da dimensión social e caritativa da Igrexa, que en definitiva nace toda da Eucaristía. E por que hai, don Xosé Antón, tanta devoción, tanto culto á Eucaristía en sí na cidade de Lugo? Bueno, eu creo que o hai en toda a Igrexa e en todo onde hai unha comunidade cristiana, é dicir, dice o Concilio Vaticano II que a Eucaristía é a fonte, é a culmen da vida cristiana, é o centro da vida da Iglesia, e polo tanto, pois é algo esencial, fundamental. Sin Eucaristía non existe a Iglesia, nin existe a fe cristiana, non? Porque a Eucaristía, en definitiva, é a presencia de Cristo vivo e resucitado, e polo tanto estamos a falar de algo que é central, o sea, en toda a forza de esa expresión, que é o centro onde nace e hace o que ten de todo. Polo tanto, eu diría que non só en Lugo, sino en todas partes, onde está presente a Igrexa, onde está presente a fe en Jesucristo. En Lugo sí que reviste quizás unhas características especiales, revistes tamén, ten unhas particularidades que están aí pois desde que temos datos históricos, por tanto podemos decir que están casi desde sempre. Temos xa testimonios onde a Eucaristía na súa catedral, a exposición do Santísimo permanente como un privilexio, temos datos do século XVI, e falamos de que incluso a mellor un século ou dous antes. Non se sabe ben a data. Non se sabe ben a data, pero polo tanto estamos a falar dunha tradición e dunhas peculiaridades características pois de longa tradición, e iso sí que é especial porque non o encontramos noutros lugares. Hoxe sí, a exposición encontrámola en moitos sitios, pero tanto tempo, ininterrumpidamente, pois sí que non.
E sí que, por todos os datos que podemos ter na historia da nosa diocese, na historia de Lugo, pois a Eucaristía está como moi presente. Casi podíamos decir que é expresión de toda a fe en Cristo, a fe cristolóxica, digamos, ou todo o que é o contenido do que é a fe cristiana que se expresa, si ten unha expresión, digamos, unha manifestación eucarística. E iso quizás sexa as características de Lugo, unido a que sempre houve moitísima devoción ao culto eucarístico na súa catedral, fundamentalmente, pero non só, porque vamos por aldeas moi pequeniñas, que ao mellor están medio despobadas, e encontramos cofradías do Santísimo Sacramento, pero en alguna zona, en todas as parroquias rurais. Ao mellor xa non están, porque xa falta xente, pero hasta fai moi pouco, en prácticamente casi todas as parroquias lucenses ou na maior parte delas encontramos eso. Por eso digo esas características. Lugo chamase a Ciudad do Sacramento. Eso lle dicir, proba de que o eucarístico trascende o meramente religioso e imbulle tamén a sociedade civil, e que no propio escudo de Lugo aparece o símbolo da Eucaristía. Aparece o símbolo da Eucaristía e aparece, bueno, pues, a expresión en latín, aquí profesamos firmemente este misterio de fe, non? O cual está a dicir eso, é aceptado, porque forma parte da nosa historia, a súa catedral. E logo tamén temos unha referencia, non só en Lugo cidade, sino moi importante no santuario do Cebreiro, en Piedrafita do Cebreiro, non? A bandeira galega ten a representación do cáliz, non? Do mosteiro do Cebreiro. Do Cebreiro, non? As 7 cruces do antigo, referentes ás 7 ciudades do antigo reino de Galicia, non? E logo encontramos todavía, hoxe se mantén esa tradición, unha vez ao ano, o domingo seguinte da festividade de Corpus, pois hai como a ofrenda de Galicia ao Santísimo, donde na súa catedral se reúnen os bispos das diócesis cos alcaldes das 7 cidades do antigo reino, non? Pois esa tradición que dice que sí que houbo, que estuvo como moi metido na cidade, na diocese, pero tamén como unha referencia para Galicia, non? Esa Eucaristía na súa catedral. Don Xosé Antón, cando unha persoa como vostede é un estudioso da liturxia, da Eucaristía, en definitiva, pero a vez exerce como sacerdote, como son as súas misas? Son especiais? A ver, tamén estudiosa que a maneira, bueno, pois, digamos, un aficionado no campo dos estudios. Pero iso lle fai vivir máis profundamente a Eucaristía ou non? Bueno, en realidade tería que ser así, espero que sexa así. Pero axuda por lo menos ás veces o conocer certas cousas, axuda pois a preparar mellor as cousas, despois todos sabemos que ás veces vai todo así, que non é, pero sí que axuda, e sobre todo ás veces tamén, pois personalmente axúdame ás veces a disfrutar máis de algunhas cousas, o conocer pois o seu orixen, o, bueno, pois sí que... Pero vamos, tampouco é que despois as celebracións que eu poda presidir non quere dicir que sexan exemplares, non? Eu creo que neso móveme o que lle move a todos os sacerdotes. A todos os sacerdotes ou a todo o párroco, non? Que a Eucaristía que se celebra na súa comunidade por sexa realmente algo que expresa a fe viva e que expresa e que pode axudar ao encontro con Jesucristo, non? Pero coñecer máis, en todo caso, faría como a persoa que emprega a lingua e coñece a súa etimoloxía, coñece a orixe, por tanto, o emprega con máis diversión, como dicía vostede, e con máis coñecemento, non? Bueno, pero eso a mellor queda máis a título, sabes, personal de un poder disfrutar máis as cousas. A ver, si ás veces, pois, a mellor o que che dá eso de ter, pois, ese pequeniño conhecemento, non? E tamén, pois, poñer no que é as celebracións, pois, a veces todas as posibilidades que existen, eso sí que pode ser unha axuda ou trato de que sexa, non? Incluso desde a delegación de liturxia, non? E a Eucaristía, a explicación do misterio de Cristo aos seus discípulos, un anticipo da paixón polos homes, o sacramento para vostede máis importante da fe?
A ver, non sei se pode decir así, o sacramento é un sacramento fundamental, non? Digamos, o sacramento de entrada, os sacramentos son en realidade encontros do home con Deus, porque decimos, Deus sale ao noso encontro pois de mil maneiras, de mil formas, pero desde a fe, pois nós temos a certeza de que nos sacramentos sí nos encontramos con Él. Os sacramentos, en definitiva, é digamos, a historia de salvación en acto hoxe. Nos entramos nesa historia e percibimos e participamos de todo o que é a salvación de Deus a través dos sacramentos. En ese sentido, a Eucaristía é un sacramento central. O bautismo, sí, incorporámonos a Cristo, pero esa vida que recibimos no bautismo, pois renovámola e bebemos dela de alguna maneira cada vez que celebramos a Eucaristía. E por eso se volve esencial. Digo porque tamén na vida dun cristián, un católico, todo xira en torno a Eucaristía. Eucaristía cando se bautiza o neno, Eucaristía no matrimonio, Eucaristía cando unha persoa fina. Sí, quero decir que ás veces non significa que o bautismo podese celebrar sin Eucaristía. Quizás ás veces os sacramentos todos teñen unha entidade, non? Hai un sacramento como, por exemplo, a orden sacerdotal que se recibe xa de por sí na Eucaristía, pero quizás outros sacramentos, a penitencia nunca vai unir a Eucaristía, por exemplo. Pero sí, todos, digamos, como decimos, tenden hacia a Eucaristía, todos os sacramentos, non? Digamos, incluso o bautismo, non? O sacramento de iniciación cristiana, pero decimos, bautismo, confirmación, decimos, iníciase un cristianamente cando xa é capaz de poder participar na Eucaristía, de comulgar. Porque en realidade a Eucaristía é a actualización da hoxe aquí, baixo os signos, baixo o sacramento, pero a actualización da morte e resurrección de Cristo, o sea que onde se condensa a salvación, non? Toda a obra de salvación que se culmina na morte e resurrección de Cristo, pois hoxe dásenos e participamos nós dela a través da Eucaristía. E por outro lado, a Eucaristía é o sacramento da presencia real de Cristo, non? Cristo está na Eucaristía, Cristo está no pan e no viño, que é corpo e sangre dela, polo tanto, é acercarse a Cristo mismo, polo tanto, é fundamental. Litúrxicamente, vostede é dos partidarios de ir adaptando a celebración da Eucaristía aos tempos modernos que vivimos, ou todo o contrario, teríamos que volver á cerimonia ou que se semellara máis á misa, á cerimonia primoxenia? É que a ceremonia primoxenia, bueno, creo que a Eucaristía que está adaptada e a Iglesia en cada época trata de responder pois aquilo que fixo Cristo na última cena, non? Dinos os testimonios que temos da última cena que Cristo tomou o pan, deu gracias, partiuno e repartiuno, deuno, non? En realidad, nesos 4 momentos é os que nos realizamos na Eucaristía. E eso creo que nese sentido, pois a Eucaristía conserva, ten que conservar a esencia da última cena, daquilo que fixo Cristo. E de feito, eu creo non, estou seguro, non, que o conservou así desde aquel mismo momento, non, donde se nos dice que xa temos testimonio no Novo Testamento que os cristianos se reunían o día da resurrección para celebrar a fracción do pan, ou para celebrar a cena do Señor, o sea, para celebrar a Eucaristía. Dinos o libro dos Feitos que os cristianos eran asiduos, non? Entre outras cousas que nos dice, a fracción do pan, non? Por lo tanto, eran asiduos a Eucaristía. E iso é o que tratamos de facer, pois, toda hoxe, non? Ser fieles àquilo que fixo Cristo. A Iglesia fixo tamén, pois, sí, unha adaptación do que era, digamos, todo o que é a celebración en algúns aspectos, tratando de mellorar, pois que mellorase a participación e a comprensión despois do Concilio Vaticano II. En ese sentido, pois fixo tamén unha adaptación, pois o que é na lingua, non? Que se poda celebrar en linguas
vernáculas, o sea, na lingua do povo onde se celebre a Eucaristía. Non en latín. E non só en latín, pero tamén se pode celebrar en latín. É dicir, hoxe estamos volvendo como que é unha riqueza que sepamos partes en latín. Casi ninguén dubida xa, don Xosé Antón, casi ningún fiel dubida de que a mensaxe central da Eucaristía é a homilía, pero foi sempre así ou non? Non, a mensaxe central da Eucaristía non é a homilía, diría eu, non sei como dicilo. A mensaxe central da Eucaristía é a alabanza a Deus, non? A unirse a Cristo. Desde logo, pero a mensaxe que lanza o sacerdote diferente cada día os fieis que acuden a un templo. Sí, pero nese sentido a homilía sempre é secundaria, a ver, que me explico, non? Porque ben sempre nace da palabra de Dios, entonces o que marca fundamentalmente a homilía ten que ser a palabra de Dios que se proclama antes. A homilía, en certa maneira, é unha continuación humana, posto que non é a palabra de Dios, pero é a que axudar a actualizar esa palabra, a poñer, digamos, máis comprensible, se cabe, ese mensaxe, con unha dimensión para a vida concreta dese día, ou de acordo cas circunstancias que se están vivindo, non? Pero en realidade o que realmente marca é a palabra que se proclama antes, non? A proclamación das palabras, o sea, se proclaman as lecturas, ben, do Antigo, do Novo e do Evangelio, non? A escasez de vocacións con sacerdotes que teñen en moitos casos, por exemplo, aquí en Galicia, que atender a varias parroquias ao tempo, fai que se perda calidade religiosa, digamos, na celebración da Eucaristía, ou vostede pensa que non? Sí, pode ser en parte, é un grave problema que temos, pois, a escasez de sacerdotes, non? Posto que a Eucaristía e o sacerdocio van moi unidos, e entonces, en realidade, o sacerdocio tamén está para a Eucaristía, non? Para que o povo de Deus poda alimentarse, que a Eucaristía. Ás veces pode ser pois que un sacerdote ten varias parroquias e si, non digo calidad na Eucaristía, porque se creemos que na Eucaristía Cristo se fai presente, iso non depende da... É unha forma de falar. Sí, pero, é dicir, para que nos entendamos, non? Quero dicir, non depende tanto, porque Cristo faise presente. Polo tanto, sempre está esa calidad, aunque aparentemente, pois, se vemos unha celebración nunha pequena comunidade, pois un domingo ás 9:30 da mañá e vemos nunha catedral, donde, bueno, pois, digamos, pois, o que é a expresión, a visibilidade, pois é distinta, pero a calidade da Eucaristía temos que estar seguros de que é a mesma. Está na Eucaristía mesma. Está na Eucaristía mesma porque está na presencia de Cristo resucitado que se nos dá e que nos invita a entrar en Él. Por eso, claro, despois sí que é verdade que, claro, pois por o que é a manifestación visible, pois ás veces sí que ás veces faz esa manifestación máis visible ou menos, non? Cree vostede que as misas deben ser o máis atractivas posible para evitar que as igrexas estén medio vacías, ou a culpa a ten en realidade a sociedade porque vamos demasiado rápido, non temos tempo de reflexionar sobre o misterio da vida mesma? Eu diría que a Eucaristía debe estar ben celebrada según o que nos pon a Iglesia como temos que celebrar a Eucaristía, non? Pero un exemplo, don Xosé Antón, un exemplo. Vostede gusta desas misas como, por exemplo, dese famoso sacerdote brasileiro que converte a cerimonia nunha especie de concerto multitudinario que sí, atrae a miles de fieis, pero é controvertido para a parte da Igrexa. Pois desconozco esas misas, teño que dicilo. Eu volvo a mesma, a Eucaristía creo que debe estar celebrada, ben celebrada, non? De acordo, pois, o que
tal como está pois, recollido no misal, non? Cabe a música moderna, non só a música tradicional de igrexa, Sí, a música a ver, a de música está liturxia? sempre, a música litúrxica pois ten unhas características especiais. Prímase sempre o que é o contido, a letra, por encima de outros aspectos, non? A Eucaristía non debe ser un concerto. A música é unha forma de rezar, en algúns momentos o que debe ser é cantar os mesmos textos da misa, por exemplo, o credo, o gloria, e despois, noutros momentos, pois deben ser sempre cantos ao servicio daquilo que acontece nese momento, pois cando estamos na comunión, non? Pois un canto que nos axude a vivir ese momento. E si caben, é dicir, a Iglesia tampouco dice, pois, un instrumento ou un determinado tipo de música. Todos os tipos de música son válidos, pero deben ter calidade. Deben ter calidade. Ahora que se utilice pois unha guitarra ou outro tipo de instrumento, Buscar a beleza, porque buscar a beleza, pero a beleza non se identifica. Unha beleza adicada a Deus. Si, a beleza nunca se identifica con determinado estilo. É verdad que nós reconocemos, pois, por tradición que se puxo, pois, o órgano, non? Entonces, pois, digamos que ten un lugar moi querido na liturxia, como ten un lugar moi querido, pois, a música gregoriana. É dicir, ademais é un patrimonio que o debemos cuidar e que sigue sendo, pois, axudando realmente. Pero eso non significa que non caiban outros estilos, pero si deben ter calidade, non simplemente. Eu non son partidario, ás veces, tampouco de convertir as Eucaristías ou as celebracións sacramentales simplemente en algo para, digamos, para encher as iglesias. O sea, a min encántame que a iglesia este chea, non? Naturalmente. Naturalmente, pero non debe ser, eu considero que non debe ser simplemente facer, porque a Eucaristía ten unhas características moi especiales e non é en ningún concerto, non é pois ningunha clase, non é unha obra de teatro, non é unha representación, é un sacramento e, polo tanto, bueno, pois debemos ter en conta que estamos ante o misterio, con unhas determinadas actitudes, e que si ten, digamos, unhas características propias, é un género propio, por decirlo de alguna maneira, non? Como será, por último, a misa de dentro de 100 ou 200 anos? Como calcula vostede? Eu lo digo porque, claro, as tecnoloxías están moi ben, pero, claro, non é o mesmo seguir unha Eucaristía a través do televisor, ou da radio, ou dun iPod, que en vivo. Está ben para as persoas, por exemplo, enfermas, que non poden sair da casa, pero non é o mesmo que participar activamente en vivo, en persoa, na Eucaristía, non? Pois eu non sei como será, porque eso escápaseme, pero eu digo que se diferenciará pouco da Eucaristía de hoxe, porque se nós, por exemplo, nos fixamos no testimonio que nos dá San Justino, alá por o ano 150, non? Que nos dice, que nos relata así brevemente o que facían na Eucaristía, nós seguimos facendo hoxe. A xente reunirase, e por eso, aínda que temos os medios da televisión e todos estes medios, non? Que son pois moi útiles, moi bons para moita xente que non pode sair, sin embargo, suplen, non? Porque unha televisión non suple o encontro. É dicir, non vai a suplir o encontro cos demais. Está, neste caso, para a celebración, pois, para persoas que ao mellor non poden sair porque ou son maiores, ou están enfermas, ou teñen que cuidar a un neno moi pequeno, pois non se poden encontrar. Pero por eso será casi o mesmo, non? Será, 20 siglos reuníanse, escoitaban a palabra de Dios e lían aquilo que donde se contén, digamos, a revelación de Deus, non? Donde se nos narra as maravillas que Deus foi facendo con nós. Reflexionábanas, rezaban, cantaban, tomaban o pan, pronunciaban unha oración de acción de gracias, partíano e comulgaban. E que cambien pequenos detalles, pero que o esencial vai a ser o mismo.
que introduzcamos nas nosas igrexas e que poñamos unha música, bueno, por sí, ou medios, ou que teñamos iglesias con pantallas, non sei que. O fará máis ou menos brilante. Pois será para algúns aspectos eso, pero o esencial vai a permanecer. Pois, Xosé Antón Ferreiro, gracias por estar connosco, gracias por vir desde Lugo, e moitísima sorte con ese encontro eucarístico que comeza mañá, repetimos, na súa cidade. Boas noites e moitas gracias. Moitas grazas. Vostedes xa saben que teñen unha cita aquí, Nove Acción, en Popular Televisión Galicia, todas as noites a iso das 9:30. Que pasen unha feliz xornada.